Son Xavier, monitor de tapices do Concello. Hoxe vamos a facer un colar como este, feito con la de alfombra, con un tricotín. O fixemos con esta la grosa, como podedes ver, de alfombra. Se non tedes como esta, colledes varios cabos de outra la e as unides. Aquí neste caso hai 6, poden ser 4, que vai perfectamente tamén. Entón, para facer isto necesitamos un tricotín, e vamos a facer caseiro. Hai nos tamén comerciales, así como este, para facer tiras moi delgadiñas, ou tamén o podedes facer. A cuestión é ter algo con un furado e meterlle unhas pezas aí para que aguante. Nos vamos a facelo así, que é o máis fácil que se poda ter na casa. Entón, para facer isto necesitamos un rolo de papel higiénico e uns palillos como estes. Os pegamos, como está aquí, e poñemos así, e unha vez que teñamos os 4, os xuntamos todos como en este. Bueno, xa temos o tear montado, agora vamos a empezar a tecer. Para tecer isto vamos necesitar unha agulla deste tipo, ou tamén nos pode valer un gancho, vale? Entón, collemos a la que vamos a usar e aproximadamente entre 90 centímetros e 1 metro facemos un nó corredizo. O pasamos por medio do tubo e metemos esa gaza do nó corredizo nun dos pavos. Apretamos un pouco solamente e empezamos a montar o tear. Lle damos 2 voltas ao primeiro pau e subimos para arriba. 2 voltas e o de abaixo vai para arriba. 2 voltas ao seguinte e o de abaixo para arriba. 2 voltas ao seguinte, tiramos un pouco del e o de abaixo vai para arriba. Outra volta, o de abaixo vai para arriba. Outra volta, o de abaixo vai para arriba. Tiramos daqui de abaixo para que se vaya indo para aquí. Outra volta, tamén se pode coller a camao, se non tedes ferramenta, pero cando son fíos máis delgados isto xa é máis difícil de facer cos dedos. É mellor que fagades con este, porque así tamén te acostumbras. Outra volta. Entonces tes que seguir así. Por aquí, o de abaixo, por arriba. Outra volta. Bueno, en esta primeira vamos facer o máis pequena de todos, que serán uns 28 centímetros aproximadamente. Bueno, unha vez que teñamos os 28 centímetros deste color, cortamos outra vez entre 90 e 1 metro, collemos unha agulla de lá, pode ser destas ou metálicas, que teñades. Tedes por aquí. E vamos a rematar. Este aguantades aquí e vades metendo por debaixo, de abaixo para arriba, de abaixo para arriba, xa o sacades por aquí e de abaixo para arriba. E unha vez que tes todo, xa o tes listo. Quitas do tear, tiras del, aí o tes, vale? Este sería o daqui.
Logo vades facer os mesmos pasos que fixemos agora, pero primeiro con este color, e facedes unha tira destas de 32 centímetros. E co siguiente, co escuro co da fora de todo, de 36.